Mama Say Knocked You Out en 60 segundos. Vale, aínda que el Cool J logo posteriormente, creo que no ano 2000, ten un disco que se chama así, The Greatest of All Time. Para min este probablemente o mellor disco del Cool J, The Greatest of All Time. Este disco, non recordo se o terceiro ou cuarto del Cool J, ele empeza no 85 sendo ainda menor de idade, chega a este disco despois de meterse unha hostia bastante grande co disco anterior. Entón aquí el Cool J de Queens xuntase con a gran bestia parda de Queens, que é Marley Marl, dos maiores productores de hip hop da historia. E para min este disco é o que marca o cambio completamente no rap, sobre todo na East Coast. Pasamos ás aliteracións, ao hardcore, a facer temas ata violento. E iso debemos a el